Moi boa xente, estamos aquí dispostos, concentrados e con moitas gañas de facer algo que vos gusta moito a vos, como son as prediccións. Moito me enseñadas. Nada, porque a ti tamén che gusta moito. As prediccións da nosa categoría favorita neste caso, a terceira ref. O fútbol, que máis nos gusta, non? Claramente. Efectivamente. Pois imos con elas. Pois arrancamos cas nosas prediccións, arrancamos, como sempre, xa sabedes, esquema ascenso, playoff, que son 4, e 3 descensos, mou. Correcto. Comezamos polo campeón desta terceira ref apasionante. Espero que non coincidamos os 4. Eros, ti como ves a esta na terceira ref? A ver, eu vou tirar de favorito general e grupal, que creo que todos o vamos ter. O con Pistola, ou Compostela, que eu creo que vai ser o campeón. O sea, só hai que mirar a plantilla para velo. Sí, Vieito, ti que opinas? Pois eu opino exactamente o mismo. A verdade, eu me tirar un triple, pero é que é tan... O sea, hai tanta diferencia co Compos a nivel de equipo, a nivel de presuposto, tal co resto, que creo que ten que ser. E se non é, será un fracaso absoluto se non gana a Liga. Eu estou de acordo con vos. O Compos ten un auténtico equipazo. Vimos unha confección de plantilla feita por Secho, para él. E considero que son evidentemente favoritos para esta terceira ref. 3 de 3 levan. Saca la sonrisa. Non, son 4 de 4. Eu creo que, bueno, pues sí, todo o que non sexa 4-4 refires a nós. Ah, vale. Sí, claro, todo o que non sexa gañar a competición a mí sorprenderíame. Sería un fracaso, incluso. Bueno, Home, eu creo que sí, non? A ver, Sí. o presuposto é o doble casi que o do segundo, Será máis, incluso. A ver, o único polo que estás obligado é a ascender. Pero evidentemente non gañar a Liga co equipo que hai pode tildarse de fracaso, porque nun playoff nunca sabes que pode pasar. eu creo que o fracaso é unha palabra moi rotunda, moi grande. Home, Non sei. bueno, neste tipo de casos considero que non é claro. grande. Estamos falando dun equipo no que o furiño máxico da pasada tempada é suplente. Sí. É un equipo Pablo de outra Porrúa. categoría. Sí, é equipo de outra categoría. Estamos falando de que o Compos sacoulle futbolistas a equipos de segunda ref. O Compos fixo un equipo de segunda ref, baixo o meu punto de vista. O Compos fixo un equipo de terceira porque está en terceira. Co cal van 3 partidos, todos, bueno, van 3 vitorias, pero isto é longo, É longo, evidentemente, pero o obxectivo do Compostela ten que ser o ascenso. É o ascenso, ninguén se esconde eso. E se os 4 coincidimos en que vai ser o campeón é por algo. Entón, se non conseguen gañar esta liga, sería extraño. Para min fracaso. A mí sorprenderíame. Sería sorpresa e incluso fracaso, Mou. No, a mí. Fracaso eu se non ascenden. Sí. Pero se non gana a Liga, tens que ascender. O sea, se non gana a Liga, ten que ascender o playoff, sí ou sí. Claro, Xa. é que Se non, se para non min é un gañan, fracaso. Se non hai ascenso, para min é un fracaso. se non gañan a Liga, xa o ascenso vai ser menor, vai ser de menos dimensión. Eu Bueno, creo. no, eso da igual, eu estou de acordo con Vieito que non sería fracaso. Sería raro que non gañasen a Liga? Sí, pero pode ocurrir, hai equipos vos nesta terceira. Pero sinto que hai bastante diferencia co segundo, que a priori podería ser o Arousa, o a Londres ten moi bo plantel, pero... Os equipos que están aí por debaixo, eu creo que están todos máis igualados. Sí, Eu creo que sí, está o Compos, despois está o resto. O Compos objetivo é dar un paso atrás, que foi, bueno, non era o objetivo dar o paso atrás, pero ten que dar este paso atrás de estar en terceira para dar 2 hacia A ver, adiante. pero porque non lle quedou outra, sabes? Correcto, pero ahora eles o objetivo Descender é o que ten. o objetivo é dar 2 pasos para adiante e con Secho baixo os mandos de absolutamente todo prácticamente aparenta que van gañar a Liga. Non sei. Esperemos. Queda aí, Mou, Esperemos sería... esperar algo, tío. No, esperemos porque ganamos así a predicción os 4 somamos un punto. Eu prefiro que gane a Liga o Estradense, verdad? E fallar a Bueno. predicción. Lógico. Pois falamos do Estradense, a mellor temos que falar de playoff e imos falar dos 4 equipos que creemos que van quedar en playoff. Eros, cales son os teus? Eu teño 3 moi claros e un triple. A ver. Eu teño a Londres, Arousa, Estradense e Montañeros. Cales son os claros e cal é o triple? O triple ao Montañeros, pero é un triple con Mima. base histórica Mima. e rigor histórico. Nos últimos anos sempre houve un recién ascendido que xogou o playoff.
e estaba en dudas con outros 2 equipos e por eso me decantei polo Montañeros. Joder, é que Está ben. roubou máis palabras. Bueno, é o que ten que empezar primeiro, pero bo equipo este Montañeros. Sí. Moi bon, moito ánimo para Iago López. Sí. Está ben, un sustiño. Bueno, sustiño... Sustazo de carallo. Sí, non cabe dúbida, quedar inconsciente nunca debe ser agradable. No. Eu puxen de segundo a Londres, que me parece que ten un equipazo. Por Terceiro posición, Vieito. Sí, eu puxen posición porque o tiño clarísimo. De terceiro... Sabes que a posición non che dá puntos extra nin... De terceiro Arousa, de cuarto Estradense e de quinto estuve dubidando moito en meter o Montañeros, pero mandeime un triple e metín ao Boiro, que me parece que ten bo equipo. Tamén está moi ben. Empezou mal, pero eu creo que o Boiro que vai acabar arriba, penso que se vai meter no Bueno, playoff. o ano pasado empezara ben, nós tiñámoslo para ir a playoff. Bueno, meteu no solo Mou, creo, o Boiro ano pasado, non? Eu non sei se metería tamén. Pode ser. Son moi do Boiro. Entón, ti cargaste en comparación con Eros ao Arousa, non? No, o Montañeros. Metes ao Boiro, vale. Meto a Londres, Estradense, Arousa e Boiro. Pois eu coincido con Eros polo mesmo, ademais. A min o Montañeros é un equipo que me encanta, que ven cunha dinámica moi boa de preferente. Recordade que o ano pasado pois foron sobraos na preferente. É un equipo que falla as cousas casi un pouco estilo profesional. Teñen un plantel moi amplio. Non... Argumenta eso, por favor. A estrutura do clube e a forma de funcionar dentro do clube achégase bastante ao profesionalismo, a forma que ten a Jairo Arias de levar o equipo e teñen un plantel moi longo. Non te rías así porque é certo. Confío moito no Montañeros, penso que vai ser a revelación e se vai meter en playoff seguindo a mesma lógica que Eros. Eu creo que algún destes que estamos dicindo que a mellor sí. Que sabe que era. Claro, é que seguro. Seguro. Sí, un ou varios. É que o Estradense é un equipazo. Eu Estradense vexo mellor que o ano pasado. Parece o mellor equipo este Estradense que o ano pasado. A min Hugo Padín encántame. Teñen a Dani Pedrosa. Eu creo que é o mellor equipo que o ano pasado. E despois o Alondras, o que ten o Alondras é que ten un 11, 12, incluso 13 futbolistas moi bons. Pero queda se corta a plantilla. E se fallan 3 futbolistas, teñen Adrián Cruz, que é veterano, está Luismi, bueno. Se fallan 2 futbolistas, sobre todo na zaga, perde moito. E aí pode ser o gran cabalo de batalla do Alondras. É a dúbida que teño, que, sabes, que habrá que ver. Cabalo de Troia. Cabalo de batalla non ten sentido. Cabalo de Troia. Tamén é verdad. Disculpade o lapsus lingüe. Iso creo que pode prexudicar ao Londres. Pero se non, métense aí, levan, que? Todo victorias. Sí, 7 goles a favor. A mí me parece un equipazo. 0 en contra. Eu de 11 titular, espectacular. sacando do Compos, igual me parece o mellor equipo. Sí. Mellor que o Arousa. Está el cual falla. A mí, en caso, eu creo que me gusta máis, o 11. Xogador fetiche para Mou, el cual falla. Quizás tamén falta un dianteiro máis... Teña Manufre, pero falta un dianteiro que aporte máis gol. Pero teñen gol, Sí, a pesar de non ter dianteiro... Marchoulles Goitia. Pero fichas a Martín Rafael e a Javi Pereira por esa banda. Bueno, non sei, teñen... A min non gusta. teñen un referente mellor moi claro arriba, pero teñen gol. En principio. Sí, correcto. Sí, de local nesas dimensións, nese estado do campo, balón parado, podes facer moitas cousas, explotan ben o que teñen. Vai ser un ano divertido en Cangas do Morbazo. Por eso, Cangas do Morbazo. É a primeira vez. Dixeches Morbazo. Por eso precisamente eu tamén meto nestes postos dos que estamos a falar o Alondras. Sí. Tamén meto o Arosa con serias dúbidas pola miña parte. Efectivamente. E iso que son, a priori... Xa 2 anos seguidos... Con serias dúbidas pola miña parte. E despois sí que hai 2 equipos que eu... Bueno, non foron os comezos soñados. Eu desbanco o Estradense, creo que vou ser o único que non mete aquí o equipo da Vila do noso amigo comunicador Vieito Bariño. Pero creo que o proxecto das Somozas vai ser interesante. Sí, é certo. Estou contigo. E ademais creo que o Boiro, por segundo ano consecutivo, vai estar na miña predicción. Esperemos que este ano cambie un pouco a situación clasificatoria para darme ledicia. Eu teño que decir que o Somozas era un dos 2 equipos que un dos 3 que estaba aí loitando, sí. Eu estou de acordo tamén. Eu creo que vai estar de man arriba o Céltica. Sorprendeume que non dixerades Lugo B. Vai ser unha das revelacións da Liga, o Céltica, sí. Eu creo que sí. Sorprendeume que non dixerades Lugo B. Non me veñas con estes. O Lugo B é un equipo totalmente novo. É certo que non coñecemos. É un equipo novo. Sí, a pero nivel pensei de que iba a decir outra cosa. Futbolistas novos. En teoría ficharon moi ben, non? Ficharon ben, teñen a 2 futbolistas. Ficharon ben.
Pero hai unha cousa moi importante do Lugo B, que é como demostrou nun campo tan difícil como é a Lomba a súa capacidade de xogo e de competitividade, porque van 2-0, dominan, teñen ocasións claras, empatan o partido con Adai, que está sendo agora mesmo o máximo goleador da Liga, con Ibe, que está a un moi bon nivel. Hai que ter en conta tamén a Arau Kamala, que juvenil, que está xogando, está subindo co Lugo. Mateo Muñoz, ten xogadores de moito nivel. Samu Vázquez. Quen é o máximo goleador da Liga, dixeches? Adai Alcalde. E quen crees que vai ser o máximo goleador da competición? Falando un segundo do polvorín, hai que decir que seguramente non o metamos porque para nós é unha incógnita. Lugo B. Bueno, o Lugo B. É verdad que agora chamase Lugo B. Mola máis chamalle polvorín. É o polvorín que pasa separados, non? No, o sea, ahora o que pasa é que... Pero da base. Claro. O que é o primeiro equipo agora, oficialmente, filial. Lugo B, ok. É eso, eu penso que porque o Lugo B ao final é unha incógnita e é un filial, entón é complicado metelos, pode que faga un anazo, sí, é que os filiales é o de sempre, nunca depende moito de máis factores, do primeiro equipo e teñen un equipo feito de cero prácticamente, porque do ano pasado quen queda? Hugo Díaz, quen máis está queda Hugo Díaz, queda Noa, queda Mateo Muñoz, queda... Bueno, quedan poucos. Candal. Quedan poucos do ano pasado. Máximo goleador da categoría. Falta o descenso. Ai, perdona, sí, é que moi como quería saltar a máximo goleador. Sí, estamos falando de cousas positivas, pues ser máximo goleador é positivo. A ver, un descenso o mellor non é negativo. Tens razón. Depende, pois que se salvan, non? Claro. Exactamente. Vamos co descenso, os tres que descenden eles. Pois eu digo Silva, Cambados e Céltiga. Mi madriña querida, tío. É que eu vou no cambiar, Que dixetes? Silva, Cambados e Céltiga. Silva, Cambados e Céltiga. Eu creo que o Barco vai se salvar. Hai cuarto. E o Gran Peña creo que ao mellor está aí no limbo. E o Gran Peña creo que se vai salvar. Pois é que é moi complicado o descenso este ano, Dá má sensación, non? Mouteno, claro, mira, puxo cara de... No, de claro nada. É moi jodido este ano. Sí, a verdade é que non. É que eu estou por cambiálo. No, eu creo que tens que facer o que tes, sabes? No, a mellor dame un pálpito e cambio. E se o cambias, todo o mundo saberá que o cambias. Eu estou esperando. Claro. Xa sei que vai baixar, teño clarísimo. A ver. Racing Milalbés, Club Deportivo Barco e Atlético Arteixo. Ostras, seguro? Yeah. Sí, fijo. Cargaste o Vilalbés, é que eu teño... O Vilalbés... Eu creo que sí. E o Barco tamén no cargo. É que o Vilalbés comentámoslo, que eu sospeito que vai estar nos postos baixos, sinto que lle falta moito arriba, e é un plantel moi corto. E que aparte vexo ben tamén os equipos os recén ascendidos. Verdad, sí. Claro, é un ano moi perro, porque hasta o Barbadás que contabas, Barbadás, Viveiro, que podían ser dos máis dudosos, están competindo empezaron moi ben. Eu ao Cambados, o que lle vino ben. Tamén. O Céltiga tenme boa, se digo que me ten boa pinta este ano. Sí. Mesmo outro día nos trae xogaron ben, non me hicieron perder o mellor. Cascaronlle 5-0 aos Somozas. Claro. É moi complicado. Que, sí. E se é unha liga como aquela terceira de que había 4 puntos entre o primeiro posto de descenso e o último de playoff. Pode pasar. Eu o que teño moi claro é que non vai haber un equipo que este descendido claramente como... Seguramente non. Eu vou decir os que teño, pero teño moitas dúbidas, evidentemente. Sospeito... Joder, evidentemente. Vou meter ao Barco, que ahora estou dubidando porque xogan ben, en Calabagueiros é complicado sacar puntos. Aparte son desplazamentos... Jodido, sí. Chega mareado... E tes un punto como Vicente Schneider que... Sí, eu aí teño máis dúbidas, ves? Pero... É afición, ok. Sentencio claramente ao Barco, ao Barbadás e ao Xuventude Cambados, que me doe, tío, pero... Juventude Cambados. Juventude Cambados, que é o Cambados que está competindo de puta madre. Casi pinzan ao Compostela. Casi lle levo ao Compostela. Pero sinto que lles falta... Ata que marque o Compos, Sí. Sinto que lles falta un dianteiro centro que lles aporte goles. Nesta categoría sinto que é algo básico. Ter un dianteiro que che aporte moitos goles, sobre todo nun recén ascendido. Está en todas. Sí, pero bueno, na terceira notase. E un porteiro bo, que teñen un porteiro bo, como David Conde. Bueno, está moi ben o que dis. Eu coincido contigo no Juventude Cambados. Todos decidimos o Cambados, menos Vieito. Creo que foi, bueno, moi bonito o ascenso, pero... Ten cuidado,
que os do Cambados ven o vídeo 100% e acórdense deste momento ao finalizar a liga. Pero logo, para eso teño que calar e dicir que non me mollo. Fallo que queiras, tío. Se queres ser un calainas. Non me mollo. Móllate, anda, va. Juventude de Cambados, o Viveiro e o Silva. Descendedes ao Silva. Eu que había un proxecto moi bo ao Silva. O Silva o Silva vai estar aí. Que pasa? Aí sufrindo todo o ano, pero vai a salvar. Eu penso que ata que van ir aos lados. Teñen un moi bo equipo por futbolistas, sí. A Grela é un campo complicadísimo. Totalmente. Teñen o máximo goleador da tempada pasada. Xa. Eu considero que o Silva se vai salvar. Levan 0 puntos igual co Barco, pero eu creo que vai ir para arriba. Así son os inicios ás veces. E aparte o Silva creo que tampouco é un equipo que, sabes, por exemplo, o Vilalbés ou o Barco, mellor se meten aí, costillos máis sair. O Silva están acostumbrados a xogar as castañas moitos anos. O Vilalbés tamén é unha cousa que o que falábamos antes, que mantén a base un pouco deses ter un porteiro probablemente o mellor da categoría con Alex Cobo, Sí, pero non é un equipo para estar Pablo, non son xogadores Pablo, faltanlles gol. Pablo Trigo eu creo que vai ser un xogador que vai voar. O sea, creo que é un xogador que se vai a sentar como un xogador clave na terceira. Eu creo que cando se empece a enlamar ben a Madalena Valles molar. Sí. Sí, con Borja Míguez fozando arriba. Exactamente. É que vos iba, sabedes que o ano pasado eu descendín ao Cambados a primeira autonómica. E acabaron ascendendo. Nunha tanda de penaltis completamente máxica e que lle recomendo a todo o mundo ver. E este ano volvos a descender, así que supoño que ascenderán a segunda ref. Buah, eso sí que sería unha barbaridade. Estaría guapo. Sería histórico. Estaría guapo, O Cambados mola, joder, que é un tipo de Sito Miñán. Boa xente por ali. A ver, a festa do Albariño está guai. Están 30 anos despois en terceira, o sea, pode que o Cambados tiña un sitio que tiña un cariño. Sí, é unha posibilidade. É un sitio chulo. Sí, que é un sitio chulo, sí. Nada, pois Pichichi. Quedan os pichichis, é verdade. Pichichi de Eros. Eu para reforzar a miña candidatura do Montañeros opto por Pape. É un pepino, Pape, Sí, que é. Eu pensei que iba a costar máis o salto de categoría. Me ca. Ojalá me costaran a min os saltos igual que lle costou a él. Me ca. Salta, Pape. Eu Dani Pedrosa. Hai un número aproximado de goles, podémoslo dicir. Sí. Si alguén o clava, sería estadio. 19. Carallo, Pape, Bueno, pode ser. Eu digo Dani Pedrosa 22. Bueno, faltan 20 só. E quedan 36 jornadas, 34 jornadas. Eu coincido con Vieito, Dani Pedrosa, para min o mellor xogador, un dos mellores da categoría, non vou dicir o mellor. E digo, ti dis 22? Sí. Eu non tanto. 19. Pois este ano eu creo que Juan Cambón vaya, que leva 0 goles, non estou sendo ventaja. Sí. Vai anotar a friolera de 16 goles. Bueno. Juan Cambón, sí. Que gran dianteiro. Juan Por Cambón. Cifras, o que creo que máis se vai acercar vai ser Mou. Que ti, son? A mí parece moi pouco. Tiveches a posibilidade de dicir 16. Ti cantos dixetes? 19. É que 20 ou 6 non parecen tantos. O ano pasado recordade que para a fita que foron 17. Claro, por eso, o sea, non é unha categoría na que Dalle un destacado goleador habitualmente, non? Non sei, así dos últimos anos. Non me sona xente de máis de 20, Eu creo que este ano vai estar como máis polarizada tamén. Pode ser. Sí que pode ser que este igualada, pero eu creo que os 5 primeiros ou 6 primeiros que van a estar máis. O ano pasado estaba todo moi igualado. Hai unha cousa que todos metemos ao Compos como gañador, pero ningún mete Pois mira, voume justificar, porque eu pensei, evidentemente. Pero eu creo que vai ser o equipo que máis goles marque, pero que vai estar moi repartido, porque sí, home. Tema de minutos, sí, Charlie, Jorge Maceira, Armental, para Armental, Antón Guisán, por rúa. É xente que ten gol e que ao mellor eses 8 goles empezas a sumar e dan. Si hai xente que decimos nós, é máis sumar referentes máis claros do equipo. Claro. Esa é a clave. Pedro se tira os penaltis, non sei que, sabes? Pape, Juan Cambón casi capitán do Somozas. O ano pasado estivo genial. Gústame a túa aposta, Mo. Moitas gracias. Sí. De nada, tío. Pois ata aquí, non? Os nosos pronósticos de terceira. Terceira galega, salute. Gracias. Grazas por ver o vídeo, suscribidevos, deixad un like e sobre todo que deixen as súas apostas. Correcto. Hombre, Mou, que digan as súas apostas. E ver se algún pensa que non vai ganar o Compos esta liga. Joder, que tamén nos gusta un pouco a variedade. Sí. Hoxe coincidimos neso, que é raro. É raro coincidir,
Claro, porque temos medo a perder xa. Temos medo a perder. O ano pasado comentábamos. Bueno, o ano pasado tamén todos coincidimos En non meter ao Ourense de campeón. De campeón, ¿no? A ver se este ano temos máis sorte. Polo demais, nada, vémonos no próximo vídeo. Onde seguiremos Falando do fútbol que máis nos gusta.